cerveiza, locutoiro, amoxiciliña, pastelao. Temos que ser o que ninguén conseguiu ser antes, temos que ser nós. Nós. Temos que ser o que nunca máis era nunca. Nós. Nós. Temos que ser o que somos, porque senón, a ver como imos ser, oíches, se tens que ser como non és, mala cousa, eu nunca fun como fun, nunca és como foches, nunca son como fun. What's this language? Nunca son como fun, pois mongol, coño, nunca son como fun, dixo o chino con acento de Teruel. Son cofón, como fón, o non sei que. Como que non sei que? Acabalo de inventar ese sastre, a esquecer o cabroi. Cabroi, o mañana.